Para realizar o seguinte experimento necesitamos un globo e unha botella. O primeiro que faremos é encher a botella con auga quente. Tede cuidado de non queimarvos. Preferiblemente a botella ten que ser de cristal para que non se dilata, ni se deforme, ni se esparta. E agora que xa enchimos e avaligramos 2 veces, colocamos rapidamente o globo sobre a súa cabeza. E seguimos mollando a botella con auga quente. Imos parar o vídeo e mostraremoslo dentro de un pouco de tempo porque vai tardar en encherse o globo. Bueno, xa o mollamos con auga quente e tedes que fiar de min, pero o globo hinchouse. Non moito, pero hinchouse algo. E agora, se rociamos con auga fría, estamos outro bo rato como que tiven que estar, vaise desinflar. Imos volver parar o vídeo porque vai tardar bastante. Ah, non, mirade, como vedes, xa se acaba de desinflar, rápidamente. Non tivemos que parar o vídeo nin nada, vedes o globo? Mirade, seguide mirando. O globo está máis resumido, non pode estar. E vedes como o globo se me está metendo para dentro da botella. Vedes? Se acaba de meter o globo, acaba de deixalo para arriba e se meteu para baixo. Mirade, o globo meteuse para baixo. E agora está pinchando, pero hacia dentro. Bueno, sabedes cal é o truco deste experimento? Cando poñemos o globo na tapa e poñemos auga quente na botella, facemos que o aire que hai dentro se expande. Entón, como o globo está enriba, o globo tamén se expande. E cando poñemos auga fría na botella, o aire que hai dentro se contrae, entón tira do globo hacia dentro. Isto é o que ocorre.